señoras e señores, son as 6:27 minutos da tarde. Estamos no Voltas co Prato cociñando en directo como todas as tardes, pero hoxe con vostedes non está o presentador, non está Fran, hoxe con vostedes está o Capitán Cañoto, defensor do grelo, protector do lacón e cabaleiro consorte da Orde do Cocido de Lalín. Capitán Cañoto, ultra pataca, ya. Señoras e señores, como todas as tardes estamos cociñando unha Voltas co Prato e ximos cociñar porque remata o entroido. Sempre dicimos que tedes que seguir as nosas receitas en @voltascoprato, ali están todas penduradas. Pero se os cociñeiros son importantes, se as receitas son importantes, os cociñeiros aínda son moitísimo máis. Que pasen, por favor, Xulio e Livia Estévez, un aplauso para eles. Ai, que? Wow. Sorprendidos, non? Sí. Teño que estar tocando cada 2x3 o meu supercañoto, porque se me cae. Claro, xa Sí, é así. Que tal, como estades? Pois ben. Estás ben? Sí. Queres tocar? No. Toca. No. Toco? No. Sí ou toco? Bueno, veña. Que? Jo. Escoita. Sí. Escoita, os astilleros de Ferrol de aquí saen. Sí. Daqui. Eso siento no sea. Xulio, ti de que vas? Pois eu vou máis ou menos do mismo. Vas de Rosalía de Xaviña. E a nosa Livia, benvida. Canto tempo Gracias. sin verte por aquí. Que tal, como Sí, uns estás? cantos meses. Ben, moi ben. Ti de que vas? Pois non o sei moi Non ben. vas. Eu creo que vai Da reina de corazóns ou algo así. Sí, de reina de corazón. Sí, Vas pode discreta, ser. pero vas guapísima. Así que Gracias. parabéns e moitas grazas por vir a disfrutar con nós hoxe deste último día do Entroido. Moi ben. Vale. Vale, Señoras e señores, como me gusta ser o Capitán Cañoto, encántame. Imos ver a receita do día de hoxe, imos ver que nos trae Bea de Cabanas. Chámome Bea Carbón, son dun concello da comarca do Eume que se chama Cabanas e vou-vos a contar como facemos na miña casa a empanada, neste caso, cocido. Collemos o aceite de aí e un vasiño de auga, medio vaso de viño blanco e imos preparando a masa coa fariña. Di miña nai a que che pida. Unha vez que temos a masa lista, o que facemos é o recheo. O recheo eu botolle a cebola e a carne. E no forno, pois o mellor media hora, 3/4 como moito, xa temos unha empanada ben rica. Aí está. E tanto que rica que está, Os restos do cocido, que rico está iso, Varme dar cafolla. É que son o protector. Rétate a un grelo. Non, a un duelo. A un grelo. Toma. E agora que maiote. Así. Xa está. Bueno, imos cociñar no Voltas co Prato con esa receita que nos trouxo Bea de Cabanas. Queridísimo Xulio Rosalía Tramato. Que vas facer? Unha lasaña. Unha lasaña? Vou facer unha lasaña de aproveitamento do cocido. Unha lasaña de cocido? É unha idea diferente, sempre se fan croquetas, sempre se fan empanadas, sempre empanadillas. Pois eu vou facer unha lasaña. Moi super ben. rica, xa verás. Gusta a idea. Livia? Pois eu vou facer unha empanada como propón a nosa invitada, pero con ingredientes un pouco especiais, que son a miña arma secreta. Vale. Sorprendeume moito o que trouxeches que é este sombreiro de aquí. Contanos un pouco que é. Pois este sombreiro chamase San Cosmeiro e utilizábano as mulleres de San Cosme, non se fai en San Cosme, faise en San Ourente, que é unha parroquia de cerca. E usaban as mulleres para ir á feira de Noia e levaban as cebolas na cabeza. E son as cebolas que eu traio, as cebolas de San Cosme. Podemos decir... Este é o meu ingrediente secreto. Podemos Un decir que deles. estas cebolas de Sí. San Cosme son o teu ingrediente segredo? Sí. Que teñen de especial? Pois están incluídas na Arca do Gusto de Que me Slow caen Food. as letras. As miñas letras. Pois Xa está. Sí, continúa. Continúa. Pois tanto as cebolas como o porco celta que traio hoxe están incluídas na Arca do Gusto de Slow Food, son produtos que están en período de extinción. E hai que intentar recuperalos. Vale, creo que os teño que sacar, non? Porque están un pouco daquela maneira. Veña, imos cociñar, no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Vou deixar tú por aquí. Caemos super cañotas, estou decepcionado. Estás a peito aberto. Estou a peito aberto agora, sí. A ver, Xulio, contame. Bueno, pois mira, eu teño dúas elaboracións. Primeiro, antes que nada, teño que preparar unha bechamel para a miña lasaña e unha salsa de tomate que vou facer un tomate natural. Vale.
Non é serio, verdad, verme así? Non é nada serio. Imagínome que a mí tampouco. Non, a ti tampouco. E yo gusto tran, Entón, como lle vas dar, Mira, veña? vou utilizar o lacón e a orella. Ah, vale. Vale. Restos do cocido, falamos sempre de receitas de aproveitamento, acordamos. O domingo vou cocido, pois quedaron aí 4... Estas están enteiras, pero con restos valería todo, Vale cacheira, vale orella, vale morro. Calquera parte do cocido, sempre dicimos que se come todo, non? Do porco, pois do cocido, do que nos sobre tamén. Teño tamén o caldiño de cocer a carne. A agüilla de cocer a carne que vou utilizar para a miña bechamel. Perfecto. Vale? Moi ben. Entón, vou empezar o primeiro de todo polo sofrito, porque así non se me agarra a bechamel despois, sabes? Vale. Ti ves algo? No, aquí vou facer unha cousa, porque vexo que te estás poñendo un pouco nervioso mirando pa min. Vou revelar a miña real e auténtica identidade. Vale? Vale. Señoras e señores, o Capitán Cañoto é en realidade... Fran Cañotas! Eres ti! Como quedaches, Eres ti. Un aplauso. Joder, pois. De verdade, que increíble, sorpresa, madre increíble. mía. Sí, é que os superpoderes hai que ocultalos porque conlevan unha grande responsabilidade, xa o sabes. Xa, sí. Xa o sabes. Ti Agora é desta- mellor, non? Ti destacas pola túa responsabilidade, Entón, dicías que vas facer primeiro o sofrito. Vou empezar polo sofrito, Moi ben. entón vou botar allo e cebola. Ti probacha unha vez a lasaña do cocido? Sabes que sempre falo da miña tía Esperanza? Pois, Sí. A que non existe? A que non, parece que non existe porque non quere vir ao programa. É así, tía Esperanza. Pero sí, ela fai lasaña, fai croquetas tamén de cocido, que é algo Fai que está lasaña co cocido? moi rico. Ah, sí, pois mira. sí. Bueno, Fai lasaña con todo, xa miña tes tía. unha referencia, a ver que che parece esta. Seguramente estea boa, Sí, home, sí. Pero bueno, para superar a da miña tía, Claro. superar a da miña tía, cuidado. Por certo, a xente que está na casa, podedes chamar ao Voltas co Prato e 664-483419, falar co auténtico, único, inimitable Capitán Cañoto e ademais contarnos todo o que saiban sobre as receitas do cocido. Por qué? Porque nos encanta falar do cocido en Galicia, adoramos o cocido e, por suposto, se facedes lasaña ou empanada de cocido, queremos sabelo. Claro. Non? Chamade e recordade que hai cartos en xogo, 50 euros dunha vez e 50 doutra a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Xulio, como vas? Picando? Mira, Non? sí, simplemente Pouquiño allo pouco. é unha ceboliña Ajá. e despois vamos botar o tomate natural que se vai cociñando pouquiño a pouco e aí voulle picar co coitelo o lacón. Vale, o lacón telo frío completamente, Está quero frío, dicir, está sí, temperado, non? está da Temperatura nevera. ambiente, da neveira, vale, Está de neveira frío. e a cebola o que vou facer é triturar a batidora porque para que sea non ter eso desagradable a topar cartílago polo medio, sabes? Ah, vale, Entón, non queres atopar vamos o- a facer un puré e vámoslo mesturar con o sofrito. E digo, non lle quedaría ben o cartílago así a lasaña? Ti crees que non? A cartilaxe, bueno, que é como A se di en cartilaxe, galego. sí. Eu, A para cartilaxe. min, po meu gusto. Vou facer po meu gusto, que espero que sea parecido da Sí. invitada. Eu penso que vai quedar máis meloso da outra maneira. Mellor sen el. Vamos ter o sabor, vamos ter a melosidade, Vale. evitamos o incómodo Moi ben. do cartílago. É que estou mirando os beizos e está me gustando, así que vou marchar con Livia Estevez a ver que me conta ela. Hola, Livia. Hola. Que tal, como estás? Ben, vimos facer a masa. Moi ben, Vale. perfecto, sí, encántame. Vale. Mira, a fariña que vamos a utilizar é unha fariña moi especial, que é de trigo cabeiro, que é este trigo que temos Ah. aquí, mira que chulo. Sí, sí. Vale, este trigo é o que se utiliza para facer o pan que está certificado como pan galego. Moitas veces falamos neste programa de que temos unha cátedra do pan en Galicia, hai logo unha cátedra do pan e este pan sí que se fai, dentro incluso da cátedra da IXP e demais, non? É un pan moi importante Moi do que temos en importante. Galicia. Sí, sí, o do trigo cabeiro. Sí, sí, eso é. Moi ben. Entón Vale. levas sal, que lle botas un pouquiño. Sí, pero pouquiña, porque para a masa esta o que lle boto é a auga de cocer o lacón. En vez de auga normal, pois Ala. a auga de cocer o lacón. Trucazo, Trucazo. Trucazo tip do A Voltas co Prato é utilizade o caldo, bueno, ou a auguiña, non? A auguiña. De cocer o cocido, nunca mellor dito, podedes facelo para a masa da empanada que está moi ben, pode estar guai, sí, sí. Pódese A facer verdade unha que sí. sopa e tamén se pode utilizar para Claro. botarlle a Claro. empanada. E Pois tamén mira. lle botei un pouquiño de cerveza negra. Cervexa negra tamén. Sí. Cervexa eu creo que Bea non a usa, Non sei se Bea a nosa convidada usa cervexa. Non sei, a ver, a que preguntarlle. Ímolo a chamar a ver que nos conta. Que pase, por favor, Bea de Cabanas. Un aplauso para ela.
Por aquí, Bea. Por aquí, ¿Qué que tal? te des ¿Cómo aquí. estás? Muy ben. Arrímate para adiante. Aquí, ¿Qué tal? este ¿Cómo estás? caloriño. ¿Qué- Muy qué- ben, ti moi guapo, moi Qué estupendo. ben vestida moi- estás, qué normal estás. Sí. E vos estades Nos estupendos. estamos estupendos, a verdade que sí. Bueno, contanos. Pois échete nervioso. Pois é nervioso, Xulio, porque veo unha persona normal neste programa, claro. Bea, contanos, como é a túa empanada? Que ten de especial? A ver. A empanada na miña casa o especial é a masa de miña nai. Ah, amiga. Sí. Difícil de saber e de amasar, Xa. porque a fariña vaicha pedindo, a masa fálache, Claro. entón tela que entender. Esa é unha cousa que sempre comentamos Eso é neste verdad. programa, que a masa fala. Sí. A masa fala e a masa pide o que pide, Efectivamente. non? Xa ti vas vendo, di miña Xa tía. ti vas vendo, exactamente. Con lo cual, Pero creo que a túa mamá non utiliza cervexa. no, Pois ela sí. no. Bueno, utiliza para outras masas. Para outras masas, pero Sí. a empanada de... A empanada que fixo sempre toda a vida utiliza preve, o que é o aceite do preve. Sí, o preve. Pero en algunha ocasión ten utilizado tamén cerveza, que seguro que me está vendo. Ah, sí, e me pa que estará, digas. claro, e Pa que estará digas. dicíndome, está contando todos os meus segredos Non en contes público. as receitas privadas, por favor. Pois sí, pues hai sí. que, no, hai que compartilas, que nós queremos Sí. ser o receitario de Galicia aquí no Hai que programa. aprender deles, porque Aí despois está. cando non estén non saberemos facer nada. Efectivamente. Bueno, contalle Pódeselle botar- un pouco, Olivia, como fas ti. Pódeselle botar un poquinho de viño tamén, ou incluso nada, un ovo. É que sabedes que hai moitísimas recetas de masas. Sí, sí, sí. Sí. Esta empanada nos facémola no cole o día das vacacións de carnaval, sempre veñen as familias a probala. Ah, vale, xa comentaramos que Livia traballa nun cole, cociñando para cativos e cativas. Eso. E o día antes de Entroido, non? O Sí, venres, o venres, porque o día luns da e martes, festa claro, o dos día da nenos, festa sí. nos coles, facedeslle empanada de... De lacón con grelo. De lacón con grelo. Buah, teñen Sí. que alucinar. Que rica. Bueno, non tanto, máis No? as familias. En serio? Sí, gustalle máis aos pais, os avós, que Ai, sí. veñen, os tíos. Sí, sí. Eu creo que o lacón e os grelos, igual que o cocido, cantos máis anos tes, Máis Máis se gusta, sí, vamos Non? cambiando os gustos. É un pouco, Se gusta. é un pouco así. Sí, sí. Sí, sí, sí. Vale, e ahora teño os grelos aí escaldando e vamos lle dar 2 aguas. Pois moi ben. Para quitarlle o fervor. Deixámoste aquí O traballando amargor. e marchamos con Xulio. Perfecto. Vale, vamos con Xulio, veña. Arrímate para aquí. Bótete para diante, porque Xulio xa ten picado todo. Sí, mira, bueno, eu piquei o lacón. O lacón, Teño aquí un sofritiño que vou facer unha salsiña de tomate porque vou facer unha lasaña. que está bastante caramelizada xa a cebola, Sí, Está como... Sí, e Sí, porque ule. casi se me agarra. Sí, no, eu le moi ben, Ule Gracias a- moi ben, moi Sí, sí. ben. Vale, entón aquí teño a orella, un pouquiño de agua de... Vou quitar isto aquí porque está dando máis guerra. Con agua de cocer a carne. Vale. Entón isto vou no triturar, vou facer unha papa para enriquecer un pouquiño o sofrito. Esa é a orella, claro, o que te sei Este picado. é a Sí, orella. sí. E aquí teño o lacón. Se cheixen que a orella que iba a triturar Sí, sí. e aí va a incorporar o... Vale. Entón agora vou Isto sí que non o probei, fíxate. Isto na vida, non? Así. Na lasaña Pues así, no, con orella. Eu utilizo a carne que a mí me gusta Xa, máis. E a claro. orella non é a que Vai máis tes- Por eso a vou vai triturar. tes- que máis Por eso me vou gusta. triturar. Que ben, Xulio comeza ben, o sea que a orella non é o teu punto forte do No, polo. perdón, pero non é o meu punto forte. Isto sí. Bueno, pero non vas notar, E o non vas touciño, notar. son moi galega porque me gusta moito o touciño. Sabes que a vida é dura como o cañoto da verdura. Que non che gusta a orella. Non Non che gusta a orella? No. Bueno, un punto máis Un para punto mí, ¿no? máis. É así. Sí, mira, bueno, pero igual... Igual é o único punto. Igual é o único punto sí, que leva, me sí, convence Xulia e a partir de agora como orella. Nunca se sabe, No, polo menos non a vas maneira notar, non vas triturada. notar porque supoño que o que menos che gusta a orella é ese Sí, cartílago, esa ¿verdad? sensación que che dá cando a Claro, tomas. entón vou a triturar para que quede, para que desaparezca eso. E se Vale. queda algo non lle boto. non te preocupes. Seguro que me convence. Seguro que si, Bea. Teño que Así preguntar cal das dúas che gusta máis ou do que biches por agora, cal crees que te pode convencer antes de mandarte á zona de sufridores. Pois, mira, este está ulindo moi ben. Moi A ben. pesar A da pesar orella. da orella, sí. Mira ti, Xulio. Este olor espectacular. Que podes saltar a noticia, podes reconvertila nos seus sabores, nas súas papilas Carai, gustativas. Igual de... Sí, Está moi gracioso, esas melanas van a estropear o Esta- prato, esta eh? melena- seguro que Vamos- no. Vou intentar... Vamos a ter que buscar unha horquilla para esa melena. Espero que non, que levo... Xa levo coleta sempre, para que non me moleste. E hoxe, mira, vamos a dar un Ese que aplauso a Bea de Cabanas e a pedirlle que vaya á zona de sufridores, despois chamámoste, Veña, vale? moitísimas Un grazas. aplauso para Bea, que está Grazas. connosco. No voltas co prato. Ai. Xuliño, Cañotas, cañotas, Vamos a falar con alguén de Arteixo, fíxate. ¿Quién nos has visto y quién nos Sí, ve? sí. Hola, Rosa, que tal? Boa tarde.
Hola, boa tarde. Que contenta, como está, Rosa? Estou de maravilla. Sí. Si ti superas onde estou, Onde estás? estou en Torrevieja. Bueno, que dis? Estás en Alicante, o sea, é porque dis que... Bueno, claro, dixetes que era de Arteixo, claro. Pero estás en Son da Alicante. Teixo. Estás en Alicante. Son da Teixo, e sempre levo diante. Marchas da casa para ver a televisión de Galicia, así me gusta. Eso é ser moi galega, Ai, Eso é ser moi galega, así me gusta, ese Rosa. celo. E ademais, hoxe estamos cociñando cos restos do cocido. Con la Pois con, sí. con orella, claro. Ti que prefires, lasaña ou empanada de cocido? Eu prefiro empanada de cocido. Vaya por Dios. Bueno, Vaya por ¿ves? Dios. ves, Gracias, Rosa? Rosa. Rosa, non lle Non gustou? hai de que. Porque, Gustou moito, verás, Xulio. a lasaña, non sei, Ai, nunca a probaches. nunca probei. Hai que Teño probala, facelo. Pois hai que probala, Rosa. Hai que probala. Hai que Sí, comer non de te todo. preocupes, porque na miña casa cocido faise. Moi ben. Así que non te preocupes que ainda vou probala e xa vos direi. Así me gusta, Rosa. Oiches, vou dicir unha Dime. cousa. Cando volvas de Torrevieja, vente polo programa. Vale. Claro. Vente a traer unha receita. Vale? Bueno, Mandamos un bico enorme e disfruta moitísimo das vacacións. veña, Veña. un bico para todos vos. Chao, chao. Chao, chao. Oye, hasta luego. Suyo, estás moi sexy. Adiós, Rosa. Un bico enorme. Chao. Un bico. Chao, un chao. bico para todos vos. Adiós. Chao. Como va, Xulio? Ben? Pues sorprendido de que... Sorprendido, non? Sorprendido de que che digan que estás máis guapo así. Sí. No, de que estou guapo. De que estás guapo en xeral. Bueno, Xulio, vai ben? Non sei como vai, Elida, vas ben? Moi ben, si ten que repousar a masa, eu normalmente fago a dun día para outro. Pola noite que repose. Pois vamos de repousar, a deixar repousando a masa e vamos contar 4 cousiñas a Galicia, porque hoxe é un día complicado e por iso vou lembrar aqueles versos de Rosalía, máis ou menos. Adiós mecos, adiós peliqueiros, adiós cocidos grandes e pequenos, adiós filloas recheas de ollos, non sei cando nos veremos. Miña orella, miña flor, cociña onde eu gocei, bica que tanto quero, chouriciño que papei. Hoxe é martes de Entroido, e si, sei que aínda é festa e quedan desfiles e papatorias, pero tamén chega a irse despedindo. Acaban os fastos e entroideiros e chega a Coresma, así que nós, obedientes como somos, empezaremos coa vixilia, que aínda que debera ser unha época de privacións, pois non é, porque quen fixo a lei, fixo a trampa, así que mañá empezamos coas potaxes que quitan o sentido, os máis sobranceiros pratos de bacallao e unha nova restra de lambetadas para asombrar os máis pintados. Despois, non digades que non avisei, e recordade que sempre tedes as nosas receitas en @avoltascoprato. Por favor, seguídenos que cada día somos máis, estamos encantadísimos de vervos todas as tardes vendo a televisión de Galicia. Vamos con Livia a ver que nos conta. Livia, Vale. veña, repousou a masa. Ai, a masa pasou Diches, é que- un intre, sí, que fai moito Pasou un calor chisco. aquí. Sí. Canto Sí. tempo estarías repousando en condicións normais? Eu deixo fago a pola tarde e Dun día para outro. deixo dun día para outro para que fermente lentamente. Vale. Pero bueno, Parece senón- un pan, xa así. Sí, e que, bueno, que xa fixen masa de máis para despois facer un pan tamén. Ah, sí? Sí, está buenísimo. Moi ben. Sí. Pois gárdame un Vale. cachiño. Gárdame un cachiño. Vale. E agora que vas facer? Preparar, non todo? Sí, vou estirar a masa, mira que fermentadiña está. Que pasada Vale, a masa, vou coller o rodillo. Pasa. É a túa cociña, é a súa cociña. Viche que grande. É a túa cociña, pero nesta cociña repartimos cartiños, Livia. Vamos coa primeira pregunta. Veña, De que vai ser a empanada? de lacón con grelos. De lacón con grelos. E chourizo. E que leva? Leva lacón, leva grelos e chourizo e cebola de San Cosme. Vale, pois vamos alá. Quen cociña hoxe con chourizo? Livia, Estevez. Ti eres Livia, non? Sí. Estás segura? Sí, Estás segurísima. segura? 664-483-419, chamade ao teléfono do Voltas co Prato porque hai 50 euros en xogo. Quen cociña hoxe con chourizo? Repite o nome. Livia, Livia que? Estevez. Livia Esteves, 664-483-419. Mira ese rolo, Piches. Gigantesco o rolo. Claro, Home. ese rolo é pos nenos, non? É Sí. rolo É o do cole. Tamaño colexio. O É o rolo. do cole, sí. Tamaño colexio. Vale, Que vou pasada. coller. Que pasada de rolo, é gigantesco. Vale. Vamos a poñer a base, Que chulo. enrollamos. Enrólalo así todo, recóllela Eso es. e ahora estira. Bueno, que maña Sí. ten esta muller, Un aplauso para Livia, que é unha fago crack, moitas. É unha crack. Mira, digo eu, claro, falando diso, cantas empanadas podes facer, por exemplo, o día de... o víspera de Entroido cando rematan as clases? 30.
30 empanadas. Pero son o doble desta. O doble de grandes. O doble de grande, sí. Casi nada, canto Casi nada, sí. Pois, bueno, unhas cuantas horas. A masa facémola o día antes, o recheo tamén, e despois unhas 6 horas ou así. É que madrugar un poquinho máis ese día. Mima. Pero vale a pena, vale a pena. Merece a pena, non? Sí. Pois ela xa está aí botando a ceboliña na empanada. Vamos con Xulio Mato, porque isto recende moi ben, tamén. Uf, como vai estar todo isto, señoras e señores? Hola, Xulio. Hola. Que tal, como estás? Pues moi ben, mira, xa empecé. Vou montar. Estáselle movendo peluca a Rosalía. Toma unha garra. Mira, tran. Botelle por baixo un poquinho xa da salsa de tomate caseira que temos, que leva xa a orella triturada, vais? Como non aparece por ningún lado. Perfecto, xa está por aí, non? Xa anda por aí danzando. Porque vale? recordemos que Xulio triturou a orella, vale? Meteu na pasou na pola batedora para que non se lle notase nin o cartílago, a xelatina e demais, non? Eso é. Perfecto. Entón, agora vamos a botar un poquinho de lacón. Ajá. O chiste da lasaña que teña capas, entón vamos a facer as máis posibles. Vamos a ir botando máis tomate, Vale. que aquí vai a orella que vai ter o contacto agora co lacón. Claro, porque aí por exemplo, o lacón xa se vai atemperando un pouco, porque se vai collendo Eso é. a temperatura que tiña o lacón. lacón, bueno, o tomate. Moi ben. E agora... Que mestura máis rara por eso, Non? Por que? Quero dicir, que é raro tomate máis orella e lacón. Non, non. Vai estar porque bo? Sí, seguro. Vai estar buenísimo, xa Vai estar verás. bo, pero é unha mestura así un pouco... O que non se arriesga non gana. Non, hai que arriscar. E moitas veces nin arriscando. Nin arriscando, ti, xa. Entón, agora, vamos a cubrir con unha capiña de bechamel. Hola. Este é cabalo ganador, porque isto gustanos a todos. A bechamel e todo, bueno, isto é... Sí. Que aspecto, Pide que aquí, de que che gusta a lasaña a ti? De verduras tes pinta, non? No, bueno, sí, son o Capitán Cañuto, sí. De verduras. Sí. Sí. Mira, ahora No, pero a vamos min gustame moito a de carne, Sí? Sí, a lasaña de carne Bueno, gusta pues esta vai che encantar porque gusta cho cocido, gusta cha lasaña. Correcto. Entón, vamos a estender un poquinho mellor. Entón vai estar espectacular. Vai estar moi boa. Moi ben. Vamos a poñer outra capiña que nos dá marxe aínda Que ben. a fuente. Isto vamos a cubrir con bechamel e despois vou poñer un poquinho de queixo do teu E valo mandar ao forno, que sí. e vai ir po forno. Perfecto, pois vamos con Livia a ver que nos conta mentras tanto. Livia, que xa te vexo que... Hola! Hala. Fixadevos nisto, por favor, Galicia. Galicia, vades ver aquí unha maravilla gastronómica. Maravilla gastronómica, que é a empanada xa preparado, o recheo todo aquí botado. O recheo todo, aí o están vendo. Está ben cheiña, Buah! Ichis. Está cargada, Sí. E os cachos de lacón son contundentes, son vos. Como ten non que ser. Non escatimar. Así me gusta. Fartura, dice, na miña Sí, casa. de fartura, aí está. Eso é. Sempre se dixo, non é mellor que sobre que a que falta. Eso é. É así. Así está. Que pasada, Alguén que quere gañar cartiños, no voltas co prato. Imos ver con quen falamos. Vamos alá. Hola, Pilar de Lugo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Que tal, como estás? Están ben, moi ben. Estás ben, non? Que vos estou vendo hoxe, vexo vos todos os días, pero hoxe estáis moi guapos. Estamos... Bueno, non sei se diría eu guapo exactamente, pero gracias, Pilar. Gracias. Sí. Musculados, polo menos, podemos dicir. Sí. Musculados, sí. A ver, Pilar, Están moi guapos. por 50 euriños, quen cociña hoxe con chourizo? Lidia. Correcto, 50 euros que marcha para Lugo. Gracias. Gracias, Cañotas. De nada, home, Gracias a todos. Nada, Pilar, oiche, de que parte de Lugo es? De Lugo Capital. De Lugo capital. Vale. Sí. Pero de dentro da muralla, de fora? Sí, dentro da muralla. De dentro da muralla? Ai, Pilar, tú ti tes cartos, Ti tes cartos, Pilar, se de dentro da muralla, cuidado, Sí. Bueno, Pilar, moitísimas grazas por Bueno. chamar, de verdad. Mandamos un bico enorme e disfruta do que queda do entroido. Gracias a vos tamén. Veña, Moitas chao, gracias. Pilar. Un bico enorme, Vale, chao. adiós. Chao. Cañotas, me Adiós. o forno, por favor. Sío, Sí, sío. teñote hoxe de pinche. Tens que decir Capitán Cañoto. Perdón, Abres Capitán o forno, por Cañotas. favor. Sí. Capitán. Si tiene usted el honor. ¡Ya! Abrino, Perfecto. Fixastes vos. Espera, que cerro eu. Capitán. Y ya. Bravo. Pechadísimo, Ben, así non nos cerra Viches? calquera, Increíble, No. increíble. Hai que ser un superhéroe Espera, para vou eso. con Xuli porque me está É que eu teño que metelo No, tamén. ti abre o mellor ti. Ti abre o mellor ti porque... Sí, aí está. Bueno, Eu válgome por mí mismo. puxeches o queixo Puxinlle da túa, non? unha boa cantidade tamén. Para que se vaya fundindo. E agora vou picar unhas erviñas para botar aí por riba, para decorar. Eu estou listo.
Moi ben, pois vamos falar co público da Voltas co Prato a ver que nos conta. Vea, máis o público, vamos para lá. Veña. Hola, que tal? Mira, son os meus irmãos. Deste nos conta. Os pinches do Capitán Cañoto aquí están connosco na Voltas co Prato. Todo ben? Sí? Estades ben? Sí? Estamos tratando ben o programa? Sí, hombre. Seguro? Claro, claro. Sí, sempre vos trato. Sempre. Quere un pouco de lasaña ou de empanada? Eu creo que es a lasaña. Ti és máis de lasaña? Eu creo que lasaña. E ti? Eu de empanada. De empanada. Hai problemas no matrimonio Hai aquí que detrás, probar, claro. Cada un ten que ter o seu... O seu gusto. Vamos a preguntar a ver, un aplauso pros pinches do programa, un aplauso para eles. Hola, Bea. Como estás? Moi ben, aquí Sí. sentadiña. Ti xa tes decisión tomada ou aínda non? Pois aínda non. Va a esperar a probar, claro. Sí. Xa. Hai que primeiro vese, olfatease e despois hai que Xa, probar. pero ti sabes que o aspecto visual na cociña tamén é moi importante. É moi importante. Sí. Claro. Entón, así, olfatos vendo tamén. que estabas vendo e cheirando que estabas cheirando, que che inspira? E a lasaña chámame moito, Xa, é que é algo novidoso, verdad? Sí. Claro. E na É miña normal. casa tamén somos moi de lasaña. É normal. Pois mira, Moi. vouche pedir que te levantes, que veñas conmigo, Pois porque imos chegou o alá. momento de probar no Voltas co Prato. Vamos alá, veña. Vamos. Levanta. Ai, que me caio. Non que caio, caias non por- quero caer, Veña, vamos Eu por paso aquí, por- vente, Bea, vente por aquí. A ver, Xulio, Dígame, creo que Ah, chegou o onde me momento coloco? de abrir, ponte aquí ao meu ladinho. Eu Aquí necesito estás un- perfecta, aquí estás se perfecta. abres primeiro dela, Queres que abra primeiro dela, non? Porque eu tú ainda necesito non está. un minutiño. Claro, pides demais, Sí, porfa. Por favor. Capitán. É que si mo di así Rosalía Sí. con esa cara, verdad? Con ese flequi que lle Con está ese caendo aquí. flequillo. Vamos ver o de Livia, veña. Livia, abrimos o teu forno. Abriremos. Veña. Ahora podes abrirlo ti si queres. Ve, abre, Ah, si ya queres abro con eu. ela. Sí, sí, Veña. sí. Ai, Dios mío. Neste Gracias, programa, pinta. Neste programa de superheróis. E ademais fixo pan ou non o fixo? Fixéchelo pan? Fixen o pan, Sí, claro. Mira, Iso sí. fixádelo, E non se fixádelo. tira Ven nada. aquí. Ven aquí, ven aquí, ven aquí, ven aquí, ven aquí. Fíxate Que nisto, ben. Bea. Pódelo cheirar. Aí está. Que tes que dicir ante tal Que ole moi ben. espectacularidade? Ole moi ben. Sí, non? Moi ben, moi ben. E fixadevos o pan que bonitiño é que o temos aquí. Que pinta. Ou no coller. Fixadevos no pan Galicia porque este pan realmente ten un aspecto maravilloso. Mira, que chulo, Chulísimo. Aparte- Vamos a dar un aplauso a Livia que está cocinando con nós con a Voltas co Prato, xa maravillosa. Gracias. Maravillosa. Gracias. Que guai, pois que é o máis importante, non? Que é o empratado a probar. Sí. Así que vamos te deixar traballando un pouquiño aquí mentre Moi vamos ben. con Xuli. Vale? Vale, perfecto. Sí, ten unha pinta. Aí está. Vamos con Xulio. Bueno, a ver... Xulio, vai na xogar, Xulio. A ver se lle derreteu. Falta ou un non. poquinho de gratinado, pero Bueno, bueno, pero o está queixo está bastante ben. derretido. Sí. Está bastante ben. Xa por Pois- eso teño aquí Pois un vas. plan B. Vas ben, Xulio, porque vas sen gratinar, con orella... Todo ben. Todo maravilloso. Bueno, Todo maravilloso. estarme dando entroido, Estouche dando entroide. Todos os días. Todos os días. Mira, vamos repartirte máis os 50 euros. Vamos alá. Quen cociña hoxe lasaña de cocido? Quen é? Home, non ves? Eu, Xulio Mato. O dos ollos azuis. O dos ollos azuis, 664-4834-19. Quen cociña hoxe lasaña de cocido? El é Xulio Mato. Xulio Mato. Vea, que te está parecendo que ves por aquí? Fenomenal. Sí? Sí. Calquera das dúas. Calquera das dúas. Así sin probar, Así sin probar. non te decantas entón de momento. No. Os que complicada é, Bea. Sí, Es difícil, sí, Sí, non? sí. Pois vamos ir indo á zona de probar mentre se prepara Xulio e así Vamos podemos ir para avanzando este un poquinho. lado. Ponte aquí, por favor. Ai, señoras e Super señores. cañotas, teño un problema aquí. Que pasa? Dalle aí, Xulio, Que dalle aí. me vaya a pouco. Vamos alá, a nosa Probo. queridísima Bea de Cabanas. Chegou o momento de probar. De coller cullera e... De coller culler, nunca mellor dito, de garfo e... Sí, a ver, coitado, vou a máis ben, intentar e non probando. desfacer nada e probar. Ti vai dando. E podes coller casmaos que é unha... Empanada Podes coller que non se casmaos que é unha empanada, Bueno, vale, É sí, como ir pero- por aí a comer churrasco con coitela de tenedor. Eso no. Uy. Y yo con estos pelos. Esa cara? É cara de impresionada? É cara de sorprendida? Está rica. Ah... No, ten pinta. Está Vamos boa. coa segunda, vamos co de Xulio Mato. Está A moi ver bo. que lle parece a lasaña de Xulio de cocido. Está moi boa. Ai. Vamos alá. Vamos a repartir Vamos a- cartiños. Atención, que imos ás neves, imos falar con Etelvino. Que tal, Etelvino? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? De momento ben. De momento ben, pode estar mellor con 50 euros. Espero estar mellor, Claro, aí está. Vamos alá, Etelvino. Quen cociña hoxe lasaña de cocido? Xulio Mato. 50 euros que marchan para as neves.
Oiches, e Telvino, ti és de cocido ou non? Eu son casi de todo, o cocido me gusta bastante. Xa, é normal. É metido así en lasaña ou en empanada? En lasaña nunca comí, empanada sí, pero lasaña non. Me gustaría probar esa receta de Xulio Mato. Pero Pois xa- tens que invitarme aí para que vaya a probarla. No, vente cando queiras. Non fai falta que te invite, vente cando queiras. Moitas gracias. Nos encantadísimos de que veñas. Mandamosche un bico enorme, vale? Igual, outro para vos. Veña, veña. Un saludo. Chao, chao. Un saludo para a abrazo. xente de As Neves. Dade máis maus. Chegou o momento. Bea de Cabanas. Tens que Veredicto. decidir entre un ou outro. Quen gaña A orella. o voltas co prato do A día? orella. Acaba de sorprenderme. Sorprendentemente, Xulio Mato gaña coa súa lasaña que estabas en gratinar. Sí, falta aí un E pelín ainda así bueno, gustoulle. Sí, un crujientiño, Estaba ¿verdad? rico. a Bueno. mistura é espectacular. Pois ve, é un placer terte aquí connosco. Sí, Vémonos. moitísimas grazas. Señoras e Moitísimas, señores, nos moitísimas marchamos. grazas. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Mañán non pode ser mellor o programa, imposible. Pero vámonos a intentar. Palabra do Capitán Cañoto. Chao, ata mañá.